Cambados volve renderse aos praceres do Albariño. A localidade repite a experiencia de 2 anos organizando unha nova xornada de gastrosexoloxía na que os viños das Rías Baixas terán moito que dicir. A iniciativa centrase en explicar como a través da degustación de produtos elaborados con Albariño conseguimos activar as nosas endorfinas. Nesta charla de degustación o que vamos a hacer é diferente tipo de produtos e tamén subprodutos do Albariño, que tamén temos moitos e moi bons na comarca do Salnés, como son as galletas albariñas e tamén a gelé de Albariño, que fai unha bodega tamén aquí da comarca, acompañando as degustacións por diferentes tipos de albariños que evidentemente temos que saber que os albariños hai albariños máis salinos, máis froitais, entón dentro desta charla iremos explicando. Iso sí, que o nome non leva engano, a gastrosexoloxía xoga máis cos sentidos que co erotismo. O contraste, o doce, o salgado, o quente, o frío, o picante, non teñen que ver con o afrodisíaco, senón que teñen que ver como funcionan os nosos cerebros. Vale? E como podemos, desde o coñecemento, aplicar esos mecanismos a calquera elaboración que fagamos na nosa casa. Non son recetas máxicas, senón que son coñecer o noso corpo e o noso cerebro e como podemos axudarnos desos coñecementos para producir máis placer. A xornada vaise celebrar no Salón José Peño vindeiro 8 de novembro. É unha actividade de balde. Están convidadas todas aquelas persoas que queiran achegarse. A actividade é totalmente gratuita, o que si é necesario é facer unha reserva de praza porque se estima que a actividade debe estar dirixida a un número de persoas determinado que son sobre 30 persoas. As prazas poderánse reservar en turismo@cambados.es.